A Orquestra Sons volveu a encher o auditorio de Ribeira co concerto de grandes iconas. A formación reuniu preto dun cento de músicos e artistas nun espectáculo de homenaxe ás grandes referencias musicais do colectivo LGBTI. Case un cheo absoluto no Auditorio de Ribeira para a segunda edición de Grandes Iconas, o concerto da Orquestra Sons incluído na programación municipal arredor do Día do Orgullo LGTBIQ+. Sobre o escenario, preto dun cento de músicos entre orquestra, coro e solistas volveron render homenaxe a artistas que marcaron xeracións, como Rocío Jurado, Alaska, Laura Pausini, Chabela Vargas, Queen ou Mecano. Como ben sabedes, é un concerto que xa repetimos por segunda vez aquí en Ribeira, con casi un cheo absoluto no auditorio. Nada, foi un concerto moi especial, neste caso, debido ao recente accidente de tráfico que sufrimos algúns dos membros da orquestra, notamos en falta algúns deles encima do escenario, pero ainda así o vivimos, intentamos un pouco olvidalo e disfrutar da música nese momento, non? O concerto chegaba apenas unha semana despois do accidente na AG53, no que 5 integrantes da formación resultaron feridos. Dúas músicas permaneceron ingresadas durante varios días e non puideron participar na actuación. A pesar das circunstancias, a orquestra decidiu manter o compromiso co público e recibiu numerosas mostras de apoio. Unha vez máis, estivemos no escenario case 100 músicos, entre coro, orquesta e solistas. E nada, quería agradecer primeiro a todo o mundo que se volcou con nós, tanto en produción e para axudarnos a mover cousas que nós estábamos lesionados para eso e se volcou moita xente con nós. E tamén ao público que unha vez máis nos apoiou e estuvo ali con nós con todo o cariño e dándonos todos os aplausos que eles creyeron oportunos para a nosa actuación. A resposta do público confirmou o éxito dunha proposta que xa triunfara na súa primeira edición. Mesmo houbo espectadores que repetiron experiencia. Ademais, durante o espectáculo, a formación quixo ter un recordo especial para as compañeiras que seguían recuperándose das lesións. Sí, un éxito, temos moi boas críticas tanto en redes sociais como pola rúa e xa nos comentaron que houve moita xente que repetiron xa da primeira vez. E temos que destacar que chamamos por teléfono ás chicas que estaban nas súas camas recuperándose dese accidente e que tamén estivemos ali con nós. Afortunadamente, todos os integrantes implicados no sinistro xa recibiron a alta hospitalaria. A recuperación continúa, aínda que as secuelas físicas e psicolóxicas seguen presentes. Agora mesmo xa estamos todos na casa, en principio había 2 persoas na UCI bastante graves, agora xa están na casa. Unha das que estaban na UCI sí que conseguiu vir ao concerto de público, vernos ali. E ahora mesmo vamos mellorando as lesións, pero ainda temos moito traballo por diante, tanto psicolóxicamente como físicamente e tamén administrativamente, co tema da Guardia Civil, con abogados e seguimos levando o mellor que podemos e, como non, sen deixar nunca de facer o noso traballo que é a música. A Orquestra Sons logrou así transformar un momento especialmente difícil nun concerto cheo de emoción e respaldo do público, coa vista posta xa en futuras edicións de Grandes Iconas.